Aínda que non é polo de agora unha decisión firme, pois estánse a valorar distintas opcións, o Executivo rianxeiro si lle trasladou á Consellería de Infraestructuras a realización dun estudo para a explotación da nova Edar, que ven de ser recepcionada polo Concello, despois dun investimento por parte da Xunta en materia de saneamento e depuración de augas de preto dos 15 millóns de euros. Se barallan os diferentes escenarios que pode haber, non? Desde volver a sacar unha concesión completa que xa inclúa toda esta nova instalación, até unha municipalización da xestión, que está aí sempre sobre a mesa ese estudo, até tamén unha posible variante que sería a concesión específica só da depuradora e do tanque de tormentas, e incluso pois, xa un último escenario onde a propia Xunta, ao abeiro da nova lei de augas, poida xestionar directamente a instalación. Non? Dende o Concello afirmaron que a solicitude responde únicamente á necesidade de coñecer as condicións técnicas e económicas que suporía cederlle a xestión de uso desta infraestrutura a Augas de Galicia, cun posible aforro de custes para as arcas municipais, como xa fan outros concellos de Galicia, entre eles o da Pobra do Caramiñal. Desta forma garantiríase o bo funcionamento profesionalizado dos sistemas de saneamento, asegurando a calidade do servizo e evitando as posibles verteduras ao mar. Desde logo, coa nova instalación mellorou moito o que é o tratamento dos nosos residuos que van ao mar, triplicando prácticamente os posibles usuarios da instalación. O tanque de tormentas reduciu a unha mínima expresión unha cousa que tiñamos antes, que era o verquido prácticamente diario cando había unhas condicións meteorolóxicas fastidiadas. Agora o tanque de tormentas aguanta e o verquido prácticamente de producirse moi poucos días no ano que o realiza fora da dársena portuaria. Non? O que si ten claro o rexedor é que valorarán todas as opcións posibles antes de tomar unha decisión definitiva, incluindo a xestión directa por parte do Concello. O fin é decantarse por aquela que resulte máis eficaz e tamén menos custosa para as arcas municipais.